un absurdo este sistema irreal, inventado, que non existe en ningún lugar do mundo conocido, onde para vir ver unha localización que recibe a miles de personas, obligarlle a esas miles de personas a que se teñen que dar de alta nunha página web que non saben moi ben nin como está, que non saben moi ben nin como se deletrea a palabra Xunta ou palabras catedrais. Moita xente nos chama a oficina de turismo dicindo, es que yo non puedo hacerlo, porque Xunta que se escribe con J, con G, con X, es decir, non se lle pode dar unha dificultade a xente que quere vir vernos desta maneira, porque ao final pois acaban escollendo outro destino, e esa é a nosa preocupación, porque nosotros levamos decidindo moito tempo e queremos que isto se protexa, que non se degrade, pero do que se vai facer de todo este verano da Xunta de Galicia, pois realmente o que vai fazer é impedir que a xente ande pola area o que menos se degrada, que cada vez que sube o mar xa cubre, xa bate nela o mar. Os cantiles donde miles e centos de personas os machacan todos os días, aí a Xunta non vai poder facer absolutamente nada, porque ninguna medida en ese sentido fixo, non? Por lo tanto, nosotros hoxe, pois, queremos apelar, pois enviamos un documento a todos os alcaldes da Mariña e todos os alcaldes ou alcaldesas que correspondan do occidente asturiano, pois para tratar de explicarlles que algo que está pasando aquí en Ribadeo e que realmente, aínda que é unha cuestión que en principio parece local, non é tan local, é máis comarcal, tanto na Mariña como do occidente asturiano. É un reclamo que outro día un alcalde de un dos hostos me decía que reconocía que moitas veces que a xente que iba ali, unha vez que se aposentaba, había aquelo, e decía, bueno, e mire, como vou as catedrais? É dicir, que é unha cousa que nos afecta a todos. Desde logo, isto que está facendo a Xunta, de que por etapas ou por fascículos, a 4 días de empezar todo este mare magnum de xente que afortunadamente cada vez vais ben pola Mariña e ben por Ribadeo, pois realmente cada día decir unha cousa diferente. Ahora ayer nos dicen que, bueno, que sí, que os que durman en Ribadeo que xa van ter pase fixo. Non sabemos se é antes dos 15 días que poñen eles obligatoriamente ou despois. Tampouco sabemos se os demais hosteleros os demais hoteles da Mariña tamén van poder ter eso ou non. Pero se quero dar un paso máis adiante, pregunto, e os que veñen dormir e só veñen comer ou comprar, é dicir, na hostelería ou no comercio, tamén van ter pase directo ou non? Pero quero ir máis aló. E os miles de personas que unha vez que chegan aquí a esta playa, a ven, as miran, se quedan maravillados, pero que logo preguntan onde ir, que facer, onde comer, etcétera. Si se desesperan polo complexo sistema que non acaban vindo, pues nunca poderán vir nin a comer, nin a comprar, nin a dormir. Por lo tanto, parécenos un despropósito que por un lado se diga que se vai ser inflexible en que todo o mundo ten que ter a entrada, e por outro lado a Xunta di, bueno, como non queremos problema, non vai haber ningún problema, hombre, que se a fin de contas vai entrar todo o mundo. Entonces, si eso é así, por que se están gastando miles de euros en publicidade para explicarlle ao mundo que aquí hai que vir con un tique nos dentes? Eso está ben, que para ir ás covas de Altamira ou para ir a un lugar que só pode entrar moi pouquinha xente. É normal que teña que ver eses métodos administrativos de concesión. Para ir ao bosque de Muniellos, que unha reserva moi delicada, é normal que só poidan entrar unhas poucas dúcias de personas e que teñan que pedir unha autorización. Pero hai que xestionar outros espacios, como é o das catedrais, onde van miles de personas, que igual en moi poucos días van 10.000 ou 11.000, pero ao longo do ano van 500.000 de personas. E é imposible decirlle ese 500.000 de personas de todo o mundo, explicarlles que teñen que ir a unha página, pedir 15 días antes unha autorización para que lle dean permiso para vir aquí, porque os que son intrépidos virán con ou sin permiso e entrarán porque a propia Xunta reconoce que non o vai impedir. Pero ao mesmo tempo, os que non señan intrépidos, que señan corteses, educados, e que intenten facer aquel dito que allí donde fueras a lo que vieres, dirán, bueno, pues mire, isto é un lío tan grande que, mire, non vou ali, e como o reclamo que se está convertindo as catedrais, acabamos sendo Ribadeo tamén un apéndice delas, pois se non veñen as catedrais tampouco virán a Ribadeo. E tampouco virán, ou tamén se notará no descenso que haxe na comarca, na Mariña ou no occidente. Por lo tanto, é o que lle pedimos aos alcaldes que na maneira do que lles indiquen a Xunta de Galicia que se está equivocando, que non ten por que facer isto de porque sí, de que as cousas, e máis nos momentos que nos toca vivir, se fan con diálogo e non con imposición.